Ola, chámome Ramón e hoxe vou falar do libro Toby e Pipo a la carrera. Este libro está escrito por Shirley Hughes, escritora e ilustradora inglesa, e Clara Bugliani, encargada das ilustracións. Publicouse por primeira vez o 17 de outubro de 2013 pola editorial Hidra. O libro conta con 115 páxinas repartidas en 7 capítulos onde se conta a historia sobre dous amigos, Toby e Pipo, que se unen a unha carreira na que compiten moitos coches. Na carreira ían de primeiros ata que os adianta lisa prisa. Que pasará despois? Recoméndovos que descubrades, xa que me gustou moito e ao final é realmente divertido. E con esta recomendación finaliza a primeira tempada de Booktubers Clementinos. Vémonos pronto con máis novidades. ¡Ata a próxima!